A Coruña e o Deportivo celebran o regreso á Primeira División. A festa trasladouse esta tarde á Praza de María Pita. Alí os xogadores dirixíronse á afección desde o balcón do Concello. Foi un día de celebración para conmemorar a volta á máxima categoría do fútbol español 8 anos despois. A policía atopa numerosos colares, pulseiras e reloxos na caixa forte que José Luis Rodríguez Zapatero gardaba no seu despacho. Ademais, os axentes da UDEF apuntan o domicilio particular do expresidente do goberno como o lugar desde onde se daban as instruccións da maior sensibilidade da trama corrupta. Tras a publicación do sumario, Pedro Sánchez di estar tranquilo e descarta convocar eleccións. Detectan un novo caso positivo de antivirus entre os españois confinados no Hospital Gómez Ulla de Madrid. O afectado foi trasladado á unidade de illamento. Nestes momentos son 2 os españois contaxiados no gromo detectado ao bordo do barco Ondius. Dale esta tamén, toma esta tamén. A paixón polos cromos segue máis viva ca nunca, xa sexa da Liga, do Mundial, de fútbol ou doutras temáticas que non cambiou cromos algunha vez. En lugares como na Coruña vívese unha auténtica febre. Cativos e maiores reúnense os domingos para facer o intercambio. Boas noites. As celebracións continúan na Coruña. A festa do ascenso do Depor trasladouse esta tarde a María Pita, onde os xogadores saíron ao balcón do Concello para festexar ca afección a volta á Primeira División. Carlos Macía. Pois aínda hai certo movimento na Casa do Concello da Coruña, sobre todo cos xogadores e cos máis pequenos, cos nenos agraciados que piden un autógrafo ou facerse unha foto cos seus heróis. A Praza de María Pita estivo ateigada de público, segue a festa da Coruña 24 horas despois de acadar ese ascenso á Primeira División. Nesa balconada do Concello, os máis aclamados, Antonio Hidalgo, adestrador, e tamén o presidente Escotet. E o rei da festa foi Álvaro Ferllo, o porteiro do Deportivo, que tamén foi clave durante esta segunda parte da temporada. Festa na Coruña, o Depor de primeira, veremos atacando a Ileira nesta capital herculeña. Na Coruña non é un día máis. Este luns a cidade despertou entre o orgullo e a resaca, preguntándose por todo o vivido despois de soñalo tantas veces. Aún eu creo que non estamos moi centrados sobre todo o que pasou. Unha alegría grande, moi grande, e a seguir así. Felices, felices. Un orgullo, con mucho orgullo. Foi un día moi emocionante, un día do que nos vamos a acordar seguramente o resto das nosas vidas. Felices, non hai moito máis que decir. 8 anos agardou o deportivismo este momento que chegaba a Valladolid cando o árbitro pitou o final do partido e a festa estourou na cidade. Riazor e a Fonte de Catro Camiños convertéronse en epicentros das celebracións do ascenso a primeira. Unha volta por Catro Camiños con moita felicidade. Todo o mundo cantando, gritando, cánticos, increíble. Foi moi emocionante. Nos fomos hasta Catro Camiños e bueno, moi emocionante, a verdade. De madrugada, milleiros de seareiros recibían os xogadores na contorna de Riazor. Pasaron as horas e a festa continuou. Tras a visita aos patrocinadores do club, a banca Estrella Galicia, o equipo foi recibido no Pazo de María Pita pola alcaldesa Inés Rei e a Corporación Municipal. Tras a recepción oficial, os xogadores saíron ao balcón para encontrarse coa afección. ¡Estamos de vuelta! E a fin de semana voltarán os festexos para pechar unha temporada que xa é histórica. Imos con outros asuntos que nos deixa este luns. O xuíz do caso Zapatero ordena intervir os correos do expresidente e das súas fillas desde o ano 2020. A UDEF considera que eran o nodo principal das comunicacións da presunta trama de tráfico de influencias e apunta a que as operacións máis sensibles planificábanse directamente no domicilio de Zapatero. Detrás dos segredos que viaxan nestas caixas pode estar a clave do caso Plus Ultra. A policía fíxose co teléfono, a axenda e a caixa forte da secretaria do expresidente. Analizan dato a dato. Buscan as probas definitivas, a tese da UDEF, e que os pagos recibidos por Zapatero e a súa familia eran de Plus Ultra polos servizos prestados. Pero queren o dato que o vincule directamente. O primeiro contacto que lle consta foi en abril de 2020, unha chamada entre Zapatero e o presidente da aeroliña que durou 11 minutos. A partir de aí, un ano de xestións de todo tipo para chegar a esta foto, o día da celebración, unha comida con ostras e champaña. Atrás, por favor, atrás. Para conseguilo, a policía teno claro.
Zapatero foi determinante, sitúano na cúspide, o líder non visible, o supervisor estratégico do proceso. Jamás he realizado ninguna gestión. Susténtanse nas conversas interceptadas no análise de media dúcia de teléfonos do amigo do expresidente e directivos de Plus Ultra. Algúns deles aparecen nesta foto. Formarían unha rede que puido pagar case 2 millóns de euros ao expresidente e a súa familia en 5 anos. Desde unha desas contas cancelaron nun solo pago unha hipoteca de 500.000 euros. A acusación popular de Hazte Oír pediulle ao xuíz que impute tamén a súa muller e as fillas. O informe da UDEF describe o papel que tiñan as fillas de Zapatero na suposta trama a través da empresa What the Fab. A policía di que a sociedade se utilizaba para canalizar os fondos dos clientes e da propia rede e que usaba facturas falsas para dotar de cobertura legal determinados movementos financeiros ou mercantís. A UDEF sinala What the Fab como un dos satélites da presunta rede de tráfico de influencias, cuxo centro de operacións principal estaría na oficina do expresidente na Rúa Ferraz. Pero a policía constata que había unha dobre estrutura de funcionamento, de maneira que, di o informe, as operacións máis sensibles planificábanse directamente no domicilio particular de Rodríguez Zapatero. Un inmoble que non chegou a rexistrarse porque o xuíz non o autorizou. A UDEF sacou toda a documentación en papel e en discos duros do despacho de Ferraz, onde había tamén unha caixa forte con colares, pendentes, pulseiras, anéis e reloxos. A secretaria de Zapatero díxolle á policía que a caixa proviña da vivenda familiar do expresidente e que as 103 pezas eran unha herdanza da súa muller e agasallos de viaxes. Esta tarde tamén transcendeu que a policía atopou 286.000 euros en efectivo na casa do empresario Julio Martínez, o amigo de Zapatero, imputado tamén neste caso Plus Ultra. Os cartos estaban agochados en bolsas, en neceseres e en diferentes mobles da vivenda. As axendas do empresario apuntan á súa influencia para a liberación de presos en Venezuela ou a unha posible intervención do Centro Nacional de Intelixencia na repatriación de Edmundo González. Esta investigación a José Luis Rodríguez Zapatero parece que fixo rebordar a paciencia de algún dos socios de goberno. O PNV pide a Pedro Sánchez que adiante xa as eleccións, pero o presidente fai oídos xordos. Nin PSOE nin Sumar contemplan poñer fin a esta legislatura. Pedro Sánchez di que está tranquilo. A continuar. Gracias. E que continuará coa legislatura alleo aos escándalos xudiciais e a petición que lle fixo o PNV que adiante xa as eleccións xerais. Sería irresponsable seguir máis allá de 2026. No PP respóndenlle o líder do PNV. Seguir sosteniendo esta situación también es irresponsable. Las palabras solo no valen. E por iso descartan presentar unha moción de censura sen ter os votos necesarios. Que nadie espere que el Partido Popular haga cosas extravagantes. Coalición Canaria apunta a outra vía. Una cuestión de confianza creo que es necesaria y si no se tiene la confianza, convocar elecciones. Outro dos socios, o BNG, evita pronunciarse sobre a fin dunha legislatura que aínda ten moitos compromisos pendentes. Pedro Sánchez o que ten que facer é cumprir con Galiza. Podemos tamén amosa o seu descontento ante a investigación a Zapatero. Pinta muy mal, no estamos ante un caso de lawfare. Pero as críticas veñan dos aliados ou da oposición parece que non calan no goberno. Tenemos malas noticias para ellos porque el gobierno de coalición progresista va a seguir adelante. A nosotros nos toca gobernar, y gobernar con ímpetu, con fuerza. Os socialistas manteñen a súa confianza en Zapatero. Yo no lo veo, digamos, con capacidad para montar una ingeniería financiera como la que estoy viendo. Pero aínda así González súmase os que piden eleccións adiantadas. Debería haberlas este año. Alfonso Rueda asegura que a situación do goberno é insostible, pero cree que Pedro Sánchez se vai manter no poder mentres os seus socios o permitan. Mentras a situación non sexa irrespirable, que na miña opinión xa o é, intentará manterse. Dende logo, na miña opinión, non deixa de ser unha opinión, Pedro Sánchez manterase mentras poida ou mentras lle deixen. No caso Begoña Gómez, os investigadores conclúen que a cátedra da muller do presidente se creou conforme á legalidade. Con todo, a UCO si apunta a que Gómez puido sacar lucro do software que correspondía á universidade.
Os axentes apuntan a que se lle dou a apariencia de legalidade a esa contratación e que estaba premeditada. A UCO tamén confirma que a empresa da muller do presidente do goberno deixou de operar cando o caso saltou á opinión pública. Logo de moitos anos solicitando a transferencia da AP9 a Galicia, parece que o Congreso lle vai dar o visto e prace definitivo. Mañá quedará redactada a lei dese traspaso e PSOE, Sumar e BNG anuncian un acordo para que non se traspasen non só a xestión desa autoestrada, senón tamén a súa titularidade. De aprobarse, daría cumprimento o que xa solicitou de forma unánime o Parlamento de Galicia. Esta semana se producirá un acordo en relación ca titularidade no Congreso dos Diputados e no marco desa transferencia da titularidade é onde temos que apostar, ademais, por discutir a consecución desa gratuidade para a AP9. Conseguir defender o máis importante, que é a vontade expresada por esta Cama de maneira unánime para que se transfira a titularidade da AP9 e poder ter unha AP9 galega e, sobre todo, libre de peaxes. O presidente da Xunta agarda que a transferencia da AP9 vai acompañada do financiamento que acordaron as tres forzas políticas no Parlamento galego. Se o acordo vai nese sentido, será unha boa nova, eu a celebrarei e recoñecerei que, por fin, despois de tantos anos de bloqueo, un asunto tan fundamental para Galicia vai para adiante. Se non é así, a nosa obriga e agardo que dos outros partidos que apoiaron as condicións sexa decir que mentras non se cumpran ese acordo de transferencia non se pode aceptar porque está incompleto. E hoxe visitou Galicia o coordinador europeo do Corredor Atlántico, a liña ferroviaria que vai unir Galicia con Portugal e con Francia. O Corredor Atlántico tenta dar resposta a unha demanda das empresas galegas, unha saída áxil ás mercadorías cara a Europa. A prioridade é conectar Madrid con Lisboa, Lisboa co Porto, o Porto co norte de España e con Francia. Ao final, o importante é conectar mellor os centros industriais. A Xunta pediulle ao coordinador europeo do corredor que teña en conta as necesidades de Galicia. Como es el puerto de Vigo, que consideramos que debería ser incluido dentro del puerto Nogales, y también el puerto de Ferrol, que corremos el riesgo de que se quede descolgado. Además, consideramos que las mercancías desde Galicia tiene todo el sentido que tengan dos vías de salida, que se pueden conseguir con muy poca actuación sobre el sistema que tenemos a día de hoy. A conexión con Portugal e cambiar o ancho de vía son outras das demandas galegas. Galicia reforza a atención á diversidade nas aulas ca consolidación de especialistas de apoio a partir de setembro. Gloria Varela. Sí, Galicia vai contar con 400 profesores para atender os alumnos con necesidades especiais. A Xunta destina case 120 millóns de euros á atención á diversidade. As familias van poder elixir o modelo educativo que queren para os seus rapaces. Ademais, vai ser reforzar a formación aos profesores e tamén se vai reducir a burocracia nesta área. Xa a partir de setembro, os centros de ensino secundario galegos contarán con 100 profesionais máis en pedagogía terapéutica. Outros tantos incorporaránse no curso 27-28. Tamén se reforzará o profesorado desta materia e de audición e linguaxe en educación primaria. Vamos proceder a consolidar 150 postos tamén de PTs e AEDES mediante a modificación dos catálogos. E contrataremos tamén no próximo curso 50 novos profesionais nos departamentos de orientación. Outra novidade é que as familias poderán escoller o modelo educativo que mellor se axuste ás necesidades dos seus fillos e elixir se prefiren un centro ordinario ou especial ou a combinación dos dous. Alfonso Rueda destaca que Galicia é a comunidade co ensino máis inclusivo de España. O 94% dos alumnos con necesidades especiais estudian nun centro educativo ordinario. A media estatal é do 85%, é dicir, casi 10 puntos máis por enriba da media estatal. A Xunta destinará 118 millóns de euros ata 2030 ao Plan de Impulso da Atención á Diversidade. O Concello de Vigo aproba definitivamente a taxa turística. Entrará en vigor previsiblemente no mes de outubro. O prezo a pagar vai depender, Xoel, da categoría do aloxamento.
Sí, Pablo, ese novo imposto quedaba xa implantado logo de que saíse adiante a proposta cos votos a favor dos socialistas aquí na cidade de Vigo. Unha nova taxa turística cuxo prezo vai depender da categoría do establecemento e que en calquera caso oscilará entre os 80 céntimos e os 2 euros por noite ata un máximo de 5 noites. Deberán de pagar esta taxa os clientes dos hotéis, pero tamén os usuarios de vivendas de uso turístico e os cruceiristas que fagan escala no porto da cidade de Olívica, aínda que estes últimos, iso sí, non terán que abonar esta taxa ata dentro de un ano. E hai tamén supostos para as exencións a esa taxa, como é, por exemplo, o caso dos menores de idade, das persoas con discapacidade por riba do 65% ou tamén os usuarios dos albergues públicos do Xacobeo. O Papa León XIV advirte que o mundo actual é máis perigoso que durante a Guerra Fría. Faino na súa primeira encíclica, na que sinala que hai que revisar o concepto de guerra xusta e alerta do impacto da intelixencia artificial nos conflitos. Estamos na cidade do Vaticano. Javier Romero. O Papa dedica o seu primeiro gran documento de inteligencia artificial e manifesta a súa gran preocupación polo seu uso nos conflitos bélicos. León XIV critica que as novas tecnoloxías permitan tomar decisións cada vez máis rápidas e impersoais sobre cuestións importantes como a vida e a morte. Advirte que delegar nos algoritmos pode reducir a responsabilidade moral e facilitar o recurso á violencia. Por iso, reclama unha regulación internacional clara e insiste en que o progreso tecnolóxico debe ir acompañado dunha maior madurez ética para evitar abusos e deshumanización. A epidemia de ébola propágase rapidamente e a Organización Mundial da Saúde recoñece que se ve superada para poñerlle freo. Ata agora, os casos limítanse a 2 países do África Central, pero Italia activou a vixilancia por ébola tras hospitalizar 2 viaxeiros chegados de Uganda. A Organización Mundial da Saúde leva 220 mortes sospeitosas polo gromo de ébola na República Democrática do Congo e podería haber xa 1 milleiro de contaxiados. Pero o certo é que nunha zona illada e sumida nun conflito bélico interno faltan os medios ata para obter datos reais. Aujourd'hui, les capacités de tester les gens est extrêmement limitée. Hoxe en día está moi limitada a capacidade de test diagnósticos, explica un responsable de Médicos Sen Fronteiras. E tamén faltan doazóns que permitirían atender axeitadamente os doentes e frear o gromo. O director da ONU recoñeceu que están superados pola rapidez en que se está propagando a epidemia. Xa se registraron 7 casos na veciña Uganda. Dese país chegaron os 2 viaxeiros ingresados nun hospital de Milán. Teñen síntomas sospeitosos que obrigaron a Italia a activar a vixilancia por ébola. E aquí en España, Sanidade confirma un novo positivo por antivirus entre os españois que permanecen en corentena no Hospital Gómez Ulla. É un dos contactos estreitos do gromo a bordo do barco Ondius. Tras confirmarse o positivo na PCR, foi trasladado á unidade de illamento de alto nivel, onde permanecerá con medidas de bioseguridade. O paciente non mostra, polo de agora, síntomas da enfermidade. Unha muller de 36 anos foi detida en Palma acusada de matar a súa sogra de 73 anos. O cadáver foi atopado con signos de violencia esta mesma tarde, cando o persoal sanitario chegou á vivenda e non puderon facer nada por salvarlle a vida. A vítima e a suposta agresora convivían no mesmo domicilio. A investigación fíxose cargo o Grupo de Homicidios da Policía Nacional en Palma. E miren a que caeu na Coruña só minutos despois de que os xogadores do Depor se despedisen na praza de María Pita. Unha treboada con tronos, con chuvia e con moita forza que avanza unha nova xornada de tormentas. A Axencia Estatal de Meteoroloxía mantén activado o aviso amarelo ata esta medianoite. O contraste cas rúas de Oviedo totalmente baleiras este mediodía cando os termómetros rozaban os 35 graus. Sofren a mesma vaga de calor que encheu as praias de Donostia. Ou o que ten abafados os británicos. Londres estivo hoxe polos 35 graus, o récord nun mes de maio. En boa parte de Centro Europa, desde Alemaña ata Austria ou tamén pasando pola República Checa, superáronse os 30 graus e multiplícanse os avisos para a saúde da poboación e por risco de incendios. De volta en Galicia, nova edición dos bonos Activa Comercio que poderán descargarse desde este mércores, Patricia.
Sí, o Goberno galego aprobou unha nova edición destes bonos que están pensados para fomentar o comercio de proximidade. O mércores na web poderánse descargar eses bonos, é un bono digital en formato de código QR cun desconto de 30 euros. Cando vayamos mercar, os establecementos que se adiran a esta campaña irános facendo o desconto en función do que gastemos. Entre 10 e 20 euros van nos descontar 5 euros, entre 20 e 50 a rebaixa será de 10 euros e se mercamos algo por valor superior a 50 euros van nos descontar 15 e así ata esgotar ese bono de 30 euros. É unha iniciativa do bono Activa Comercio que leva en vigor dende 2021. Este ano invístense 2,5 millóns de euros e pretenden mobilizar vendas por valor de 8,5 millóns. Grazas, Patricia. Ter ovos na casa é un deses luxos dos que moitos queren gozar nestes tempos e pode ser menos complicado do que imaxinan. Se son dos que lles gustaría construir o seu propio galiñeiro, achegámoslles as claves da man dun experto. O de Ismael foi declarado hai 2 anos o galiñeiro máis bonito de Galicia. Un pequeno terreo situado en Velle, na cidade de Ourense, acolle as súas 12 galiñas. Preguntámoslle por onde empezar a tarefa. El non dubida. Terlle unha zona de recreo para que elas salgan e que pillen bichos na terra, todo o que comen elas. Entón, iso é o que dá, pois, que teñes uns huevos, digamos, de casa. Di que canto máis sitio teñan, mellor. Imos tomar como referencia o seu galiñeiro e as súas 12 pitas. Entre onde dormen elas e tal, pois pode ter, bueno, como unha habitación normal, 20 metros cuadrados ou así. Tendo terreno, non sei, un 500, 600 euros faz un galiñeiro. Logo, bueno, o terreno, bueno, se hai que xa cerrar para que teñan recreo e tal, bueno, todo vai sumando, non? Importante é tamén a orientación. Deben en conta facerlle a súa zona de recreo mirando para o naciente, non? Para que a mañá lle dé o sol. Loureiros que hai aí para que lle tapen todo o tellado, para que no verán que non lle decir co sol que non lle aprete, senón todos os galiñeiros suelen ter o tellado de uralita e iso mete moito calor. Os comedeiros ou a trapela para entrar e saír o exterior non poden faltar. E canto máis a gusto están, pois mellor é a colleita, que aquí rolda a dúcia de ovos o día. 8 e un 9, bueno, deixaronme quedar mal hoxe que non hai tal. Son moi caprichosas porque ese é un poñedeiro dos que se compran, e aí non hai ningún, o podemos ver, fixenllo eu, e aquí é onde poñen todas. Di Ismael que lonxe de velo como un traballo é máis ben unha experiencia relaxante con resultados en competencia e que recomenda a todo o mundo. O costume de intercambiar cromos para completar un álbum segue pasando de xeración en xeración. Mesmo hai lugares onde se organizan reunións semanais arredor deste tipo de coleccionismo. Atopamos un exemplo na Coruña, onde últimamente circulan moitos cromos a causa do álbum do Mundial. Completar un álbum de cromos, fácil ou difícil? Difícil. Son case 1000 cartas, 980 son. Bueno, é fácil se ves a cambiar cromos aquí, senón é imposible para un salario. Esta cita de intercambio estableceuse como costume cada domingo na Coruña. Agora o álbum deste mundial está a elevar as expectativas. A ver si por aquí está la 408. Trátase de todo un festival de cromos voando e listas feitas á man. As que non temos no álbum para intercambiar. Era la 4 de Australia y la 13 de... Tenemos 2 listas, una por orden del álbum y otra por orden alfabético para ir más ágiles. KSA 6, por la K. Me pongo nerviosa. 8 me falta. 8 falta. Respírase un ambiente case febril e ese certo aire como de conta atrás. As que me faltan do Mundial. E cantas? Moitas. 400 ou por aí. Faltan los 40 cromos. De las 980 me quedan 5 solo. 300. Confúndense as idades nesta sorte de mercado, mentres case todos barallan a ilusión do coleccionismo. 9:24 minutos, temos unha noticia de última hora. O xuíz Calama, que investiga o caso Plus Ultra, acaba de emitir unha orde internacional de detención de Rodolfo Reyes, o principal accionista da compañía e da súa muller. Acúsaos de apropiación indebida, tráfico de influencias, pertenza á organización criminal e branqueo de capitais.
Día grande na Coruña, despois dunha noite moi longa que para algún aínda non rematou. Xa está por aquí Lorena Pose con todos os detalles do ascenso do Depor. Quedan con ela, nos marchamos. Parabéns, deportivistas, xa estamos outra vez onde temos que estar. Heart's still beating, but it's not working. It's like $1 million phone that you just can't ring. I wish that